Gústame falar cos meus amigos. Gústame moito falar galego. Mamá, papá, contame un conto en galego. O galego é a lingua dos meus avós. Eu son galego e falo galego. Quero ter moito en galego. Que divertido xogar en galego. Pilla profe fala en galego. Porque é a miña lingua. Que o galego para min? O galego é o sabor da tortilla da miña avó. O galego é a maxia. Dos contos antes de dormir. E o mar. E as ondas da praia de Sabino. E a nosa clave secreta. Que só entendemos aquí. O galego é a miña voz. E eu non vou calar. Nós non imos calar! Begoña Camaño estudou no noso colexio hai moitos anos. Ela era xornalista. E escribía libros moi bonitos en galego. Este ano 2026 celebramos o Día das Letras Galegas na súa honra. Begoña usaba as palabras para axudar a todas as mulleres. Estamos moi orgullosos de que fose alumna do amor de Dios. Grazas aos seus libros, hoxe a súa voz segue con nós. Begoña Camaño foi unha alumna valente que medrou e aprendeu nestas mesmas aulas. Desde pequena, destacou pola súa gran imaginación e o seu amor por inventar historias. Como xornalista e escritora, usou a súa voz para defender a xustiza, a lingua e o feminismo. Era unha muller xenerosa e divertida que sempre loitaba polas súas compañeiras. O seu compromiso demostrounos que desde o noso colexio se pode cambiar o mundo. Hoxe celebramos a súa vida e a súa obra con orgullo no Día das Letras Galegas.